con este día tan especial este programa de radio. Buenos días a todos e a todas. Estamos aquí en la radio Lolo Lareto, Andrea e Maisari. Vimos para despedir a clase de sexto. Sabemos que un día triste e por iso imos animar un poquinho. Verdade, Ara? Este vai ser un día alucinante. Antes de nada, imos presentar aos nenos e nenas de sexto de infantil, xa que eles tamén se gradúan. Pois sí, Andrea, e falando de alucinante, temos aquí aos nosos nenos e nenas de infantil cargados cunha tarxeta artística que demostra o seu arte sin fin. Démoslles un aplauso aos nenos e nenas de infantil. Martina. Manuel. Uxía. Pois sí, Andrea, e falando de temos aquí aos nosos nenos e nenas de infantil cargados con a tarxeta artística que demostra o seu arte sin fin. Démoslles un aplauso aos nenos e nenas de infantil. Temos aquí unha agasallo para algún de vos. Para Xoel, onde está Xoel?
Rubén. Daniela.